hai un estado que confirma que entre 10 nenos de 10 aos 15 anos 7 poseen teléfonos móviles e dende os 16, 9 de cada 10. Ola, son Dani e veño a dicir porque os móviles deberían alexarse das aulas. Para empezar, xa estar con un rato nas pantallas pode afectarnos lentamente a nosa visión e a larga provocar ceguera. Todo isto porque as pantallas producen un filtro de luz azul que nos afecta gravemente a visión. E se non se reduce o uso de pantallas ou se usa unhas gafas protectoras que son bastante caras, chegando a valer as máis baratas 500 euros, podrían dejarnos ceguera permanentemente. Sempre nas clases hai un grupo de graciositos con móvil poden facer stickers sen permiso dos compañeiros para rirse deles ou facer fotos bastante indebidas sobre os profesores ou outro docente do centro. A maiores, ese grupo normalmente soe facer cousas sen permiso como estar con móvil en clase ou facer stories ou, entre outras cousas, entrar en páxinas para adultos. E iso porque claramente non hai a supervisión suficiente. Entón, se a supervisión incrementase un pouco, os teléfonos non serían tan necesarios nas aulas. Non tiene nada que ver. Me estoy liando. Estar adicto a estas pequenas pantallas é moi fácil. E sen darse de conta poden pasar noites cos dispositivos, facendo así que os alumnos podan sufrir de insomnio, afectando o seu rendimento escolar, xa que poderían quedarse, por exemplo, dormidos nas clases. En caso de xogar xogos para adultos, hai algúns nenos que se deixan moito influenciar por eles. En casos moi extremos, poden chegar a replicar os seus actos, xa que poden chegar a ser bastante ou violentos ou perxudiciais para a súa influencia. Continúo falando de que estar con móvil tanto tempo considerando tamén, se estivesen nas aulas, afectaría o desarrollo do noso cerebro en unha gran magnitude, porque estaríamos prácticamente máis de 16 horas con reducindo así prácticamente o noso desarrollo. Hai moitos menores que por estar con móvil deciden non sair cos seus amigos, facendo un risco moi grande de obesidade ao limitar o movimento físico. Tamén incluyendo, hai moita xente que decide non moverse da súa habitación ou da súa casa só para estar co teléfono, incluyendo así para pedir comida, as cousas por teléfono e estar todo o rato con non separándose dele en ningún momento. Por estar só pendentes dos dispositivos desde moi pequenos, 3 de cada 15 nenos desarrollan problemas de TDAH, que afectarán toda a vida a esa persoa, incluyendo moitos problemas de concentración. As pantallas poderán ser de gran axuda, pero se non sabemos limitar ese tempo, tendríamos que prohibirlo por lo menos nos espacios de traballo e nas escolas, xa que podería afectarnos moi gravemente. Bueno, así para rematar, todo o mundo di que estar con móvil di que está con móvil, pero aínda existe xente que non lle hace falta estes dispositivos, aínda que cada vez redúcese máis. Pero por que nos deberíamos de necesitarlo nas aulas si nunca se usou? Moitas grazas. E a quenda da exposición do equipo en contra? Cando me regalaron o meu primeiro teléfono móvil, todo o mundo estaba contento. A primeira eu, porque era o que máis desexaba. Pero tamén os meus pais, porque pensaban, e non sen razón, que eu iba a estar máis segura. E eles máis tranquilos, pois ante calquera emerxencia estaríamos rapidamente en contacto. Hoxe, meus pais están nunha plataforma con outros pais e nais que promoveron a prohibición dos móviles na escola. E eu non entendo nada. Como foi posible ese cambio tan drástico e repentino? Que teño que facer agora co móvil? Bo día a todos e a todas, son Laura e cos meus compañeiros e compañeiras do IES Canido imos defender que prohibir os móviles na escola é absurdo e a estas alturas, imposible.
Neste debate, a nosa tese é: a escola non pode estar afastada da realidade, porque se está a prepararnos para entrar no mundo, non pode estar allea a unha ferramenta que todo o mundo, en todos os ámbitos, estás a utilizar, o teléfono móvil. E para defender a nosa tese, imos utilizar 3 argumentos. O primeiro dos nosos argumentos vai na liña do que César Rendueles publicou no diario El País o 7 de febreiro deste ano. Neste texto expoñía con claridade como despois de ter creado un entorno digital totalmente brutalizado e de termonos arroxado acriticamente nel, agora tentamos fuxir, rexeitámolo. E a primeira medida que tomamos é prohibir o uso dos móviles na escola. Pois ben, tentar reverter esta situación é imposible, e empezar pola escola é absurdo. Na liña da nosa tese, mundo e escola non poden ir por separado. Deste xeito, cando saímos do instituto e botamos unha ollada ao noso alrededor, atopamos códigos QR por todos os lados. A información cultural da cidade en código QR, precisamos o móvil. As rutas urbanas en código QR, precisamos o móvil. As exposicións en espazos culturais en código QR, precisamos o móvil. E se queremos adquirir o bono cultural da Xunta, precisamos o móvil. E despois de todo isto, se teño fame e quero ir a un restaurante, novamente terei que utilizar o móvil para ler a carta. E vendo todo isto, aínda pensades que prohibir o móvil na escola é boa idea? Facelo suporá separar a escola da realidade e convertela nunha especie de burbulla. E, nese caso, cumprirá co seu obxectivo de formarnos como persoas para exercer unha cidadanía responsable? Nós pensamos que non, porque estará a traballar sen unha ferramenta que utilizamos a cotío, estará a remar contra a corrente. O noso segundo argumento fai referencia á aprendizaxe e á súa metodoloxía. Estamos a asistir a unha constante promoción onde a Consellería dos Avances Tecnolóxicos aplicados á educación Non hai día que non saia nos nosos xornais o noso conselleiro Román Rodríguez cantando as excelencias da educación 2.0, 3.0, 4.0, pero por outro lado estás a prohibir o uso dos móviles na escola. Isto non hai que un entenda. Aumentan as horas de TIC nos horarios, introducen educación digital, abren aulas tecnolóxicas, gábanse dos proxectos de innovación e afastan os móviles da escola. Señores, non se pode soprar e sorber ao mesmo tempo. E iso é o que parece que queren facer as nosas autoridades educativas. Pretenden que nos afagamos as novas tecnoloxías, pero o aparello tecnolóxico que todos temos no peto prohíben que o utilicemos na escola, onde precisamente poden aprendernos a utilizalo correctamente. Lexislar contra o uso do móvil non é o camiño. A solución pasa por redeseñar os espazos onde aprendemos as nosas aulas. Non podemos facer uso responsable das tecnoloxías móviles con aulas de 30 ou 35 persoas, porque son prácticamente ingobernables. E, sobre todo, se pretendemos aplicar metodoloxías interactivas cos nosos smartphones. As ratios elevadas non permiten a aplicación de novas metodoloxías baseadas nas tecnoloxías móviles. E sobre iso é sobre o que hai que lexislar. E despois veredes como o móvil se converte na ferramenta utilísima. Xa para rematar, enunciaremos o noso terceiro argumento, que continúa a incidir co contradictoria que é a medida de prohibir o móvil. E en todas as programacións de todas as materias hai que desenvolver necesariamente a competencia digital, porque é unha das competencias clave na escola. No noso mundo, o móvil resultanos imprescindibles nas cidades, nos museos, nos seus restaurantes e na escola. Entón, como é posible que se faga ese exercicio de cegueira que leva a prohibir os móviles no instituto? Non entendemos nada de nada, a non ser que o que se pretenda sexa facer unha escola afastada da realidade. Iso sería un erro porque o instituto nos abre ao mundo e o mundo é digital. Se queremos camiñar con seguridade nesta nova realidade que nos toca vivir, non é coherente que nos proíban usar os móviles na escola. A escola non pode afastarse da realidade. Moitas grazas pola vosa atención. E co meu equipo vou a defender a prohibición dos móviles. Empezando, o móvil como ferramenta de estudo é inútil porque dana máis que ensina. Xa que o móvil emite unha luz azul que dá na vista e pode causar fatiga visual e miopía temporal. Causa dor de pescozo e espalda grazas aos 6-7 kilogramos que o noso pescozo ten que cargar todo o rato que estamos a ver o móvil. E chega a causar insomnio e disminúe a calidade do sono, facendo que as notas empeoren e o seu rendimento baixe. Vosotros dicíades que pode ser unha ferramenta moi útil, mas se fai cada vez que as notas empeoren e sexa máis prexudicial, non estaría tan de acordo neso. Seguindo, o móvil incrementa o gasto sanitario das familias
cando as gafas non están cobertas por a sanidade pública. E no caso de que as gafas estiveran protegidas para o móvil, incrementaría o custo de estas. Sabes a contaminación dun teléfono durante a súa fabricación? Durante a súa fabricación se emiten 55 kg de CO2. Para absorber ese CO2 se necesitan 125 árbores absorbendo todo o día ese CO2. Tamén se utilizan 12 litros de auga que despois non é renovable. A vida útil dun móvil é de 2 a 5 anos, sen contar que moitas veces o cambian antes da media para conseguir o móvil de última xeración. Perdón, o que falas ao principio do que do peso do pescozo, sí. E o peso da mochila que podemos aforrarnos grazas aos móviles? No noso equipo non defendemos o teléfono, mas sí que defendemos os ordenadores, que poden ser unha ferramenta moi útil e que gracias a eles, que normalmente en todos os centros o ten, gracias a eles non teríamos que cargar con todo ese peso. Entón o proceso dos ordenadores non contamina? Porque vos estades a dicir que o proceso de fabricación dos teléfonos é moi perxudicial para a natureza, entón que pasa cos ordenadores? Os ordenadores non son necesarios que os teña todo el mundo, pero, por exemplo, na túa clase seguramente tes unha pantalla e un ordenador no que o teu profesor reproduce vídeos ou cousas que podan ser útiles para a clase como xogos. O móvil tendría un cada alumno, mas ordenador necesitamos un para toda a clase. Como decía, os móviles ten de 2 a 5 anos de vida útil. Máis de a maioría de nosotros cambiamos de él para conseguir uno de última xeración, que ao longo dunha vida media cambiamos de móvil unhas 28 veces. Esos son 1558,3 kg de CO2. Aparte, que ao conseguir que a hora de conseguir esa minaría expulsan a xente das súas terras. Por iso os centros educativos temos que estar comprometidos con medio ambiente. Escoitei que dixeches que os teus pais a darte o móvil estaban felices, mas agora están a favor da prohibición. Iso pode ser porque cada vez os móviles están máis presentes na nosa vida e sentimos que sen el non somos nada. Mas cando non existían, a xente tiña mellor saúde e máis vida social. Dende hai tempo, hai persoas que ten discapacidades e hai modos de axudar a esta xente sen uso dos teléfonos, como escritura, xogos de colores e incluso a falta, xa que esta luz, para min, sería incómoda. Grazas por a súa atención. E a quenda da primeira refutación do equipo en contra? Horrible. Dio por culo esa pregunta. Chao. Bo día, chamome Raúl e como ben afirmou a miña compañeira, vou demostrar que os teléfonos móviles non se deben prohibir nos centros educativos. En primeiro lugar, parece que no voso discurso tedes medo ao novo. Ao longo da historia, o medo ás novas tecnoloxías, xa sexan novelas, radios ou móviles, sempre deu alarmas generalizadas. Sócrates pensaba que a escritura ia impedirnos excitar a memoria. Tamén se pensaba que a TV nos convertiría en tontos e psicópatas e co tren colapsaría nos nosos pulmóns. Se hasta os especialistas xa lle puseron nome a este proceso, o ciclo de Sísifo do pánico tecnolóxico. Nos non estamos por repetir os erros pasados. Non temos medos ao que está a chegar. Tamén quería incitar en que mencionades que os móviles fan danos na visión das persoas. Pero esquecedes vos de que os ordenadores e proxectores tamén o fan, e para vosotros eso non fai ningún dano. Bueno, por outra banda, tamén quería decir que prohibir o móvil é un gran erro.
Non sei se vos distes conta, pero neste mesmo debate puiden ver como algunhas persoas do público usaban o móvil mentras algún equipo falaba. E quería decir que iso non é culpa vosa, é culpa da educación da escola. Pensades que prohibir o móvil no instituto é unha forma de progreso. Pois ben, iso só fai que o problema se incremente. Unha das funcións da escola no comenzo da educación é que non sexamos analfabetos. Pero que pasa con alfabetismo digital? Credes que iso non é importante? O que ides a causar con iso é que non sepamos empregar as tecnoloxías móviles no futuro e tampouco cando podamos utilizarlas. En conclusión, o que queredes facer é que sexamos analfabetos digitais e as novas xeracións non vamos a permitir iso. Por último, tamén mencionades que o móvil non ten ninguna utilidade xa que nunca se usou. Como xa dixo a miña compañeira Laura na presentación dos nosos argumentos, o móvil é unha ferramenta potentísima. Mirade o que en diferentes centros fixeron coas tecnoloxías móviles antes de que despertarse esta tolemia prohibicionista. E non só se trata do que fixeron, senón dos resultados que obtiveron. 1. Aprendizaxe personalizada partindo de experiencias directas e activas do alumnado. 2. Estimular o uso responsable das tecnoloxías digitais, deixando claro que non son un instrumento de lecer e acoso, tamén teñe funcionalidade no aprendizaxe e no traballo. 3. Conexión coa contorna. 4. Conexión con outros estudantes de centros e de outras comunidades. E 5. Fomentar a creatividade e a curiosidade. Sí. Pero non crees que se estamos todo o tempo co móvil vamos a perder a fonte de información que realmente queremos aportar con ellos? Nosotros non estamos a favor de que se use o móvil a todas horas nas clases, senón para usos puntuais de buscar certa información. E creo que é unha ferramenta bastante útil nese ámbito. Por lo tanto, todo isto fica máis que probado que a nosa argumentación é a correcta. Sí. Mas esa información que ti dis que podes buscar no móvil tamén a poderes encontrar nun libro ou, por exemplo, preguntarlle ao teu profesor. Sí, pero o profesor... Por cierto, eso estaba en el minuto pechado. Os teléfonos permiten un novo nivel de aprendizaxe. E negalo é vivir de costas á realidade, ao mundo de hoxe en día. E iso é vivir estancados nunha nostalgia que non permite avanzar, que se nutre da morriña de que os tempos pasados sempre foron mellores. Polo tanto, aproveitemos as súas moitas ventaxes e comencemos a colaborar a favor do progreso. Por favor, sexamos serios. Un bo uso da tecnoloxía só pode aportar e facilitar as nosas vidas. Non sexamos alarmistas e vivamos nun mundo no que ninguén quera aprender e só está pendente das redes sociais e de gravar abusos no instituto. As novas plataformas achéganos a un número infinito de contidos, de información e de posibilidades. E sí, esas cosas, algunas non as tes todas o profesor ni en algunos libros, senón que tamén é moi útil a tecnoloxía. Non nos neguemos a ver todas as oportunidades. Moitas grazas. Ben, comezaría a segunda quenda de refutación do equipo a favor, pero antes de continuar teríades un aviso porque efectivamente pois a pregunta foi formulada no último minuto, que é minuto protegido. Recordade que son nos 3 primeiros minutos podedes facer intervencións e o último minuto pois xa non. En calquera dos casos, para futuras ocasións, cando se formula a pregunta, pois xa nos encargamos de comunicar o do minuto protegido e intentamos respondela. Vale, entón nada, isto simplemente é un aviso oral, non ten ninguna repercusión na puntuación, entón te deo en conta. Cando queirades, comezamos a segunda refutación. La pregunta que la tengo aquí apuntada. Que tengo aquí apuntada esa pregunta. Cantas veces os quedades ata tarde na noite usando os móviles? Ola, sou Duarte e vou contestar aos argumentos dos nosos compañeiros do IES de Canido. Din que prohibir o móvil produciría un analfabetismo e que debería de se fomentar o uso do móvil para mellorar a escritura e demais cousas. Pero non creedes que
Perdón, pero eu non falei dos... Bueno, nós non falamos da escritura, falamos de analfabetismo digital a nivel de buscar información e outras cosas que nos poden aportar para... Claro, en ese ámbito ao que me refiro é que cando usas o móvil perdes os hábitos de escritura por autocorrector ou demais aplicacións que te fan que xa escribes solo o móvil. Entón, é ao que me refiro que é mellor escribir a man e menos faltas de ortografía e tal. E como pretendes que empreguemos correctamente estes móviles fora da escola se non aprendemos? Pois... non sei, la verdad. Sigo con esto. En Finlandia, el Departamento de Saúde de Helsinki, a capital finesa, lanzou unha campaña contra a adicción ao celular, xa que é o país con maiores adiccións ao móvil. Co eslogan a indiferencia e a violencia de hoxe. En Finlandia utilízase un 7,4% de gigabytes máis na media do uso do segundo país nese ranking, Corea do Sur. Na cidade de Seúl, en Corea do Sur, instalou centos de cartéis nas rúas para solicitarlle aos peotóns que presten atención ao tráfico e levanten a vista no celular cara ás rúas, cando cruzar as rúas. Por exemplo, por que Steve Jobs, Bill Gates ou Tom Cook non deixaban aos seus fillos e sobrinos utilizar os móviles nin redes sociais? En 2017, unha enquisa a 1.000 pais e nais de traballadores de Silicon Valley mostraba mostraba que existía unha gran preocupación polo impacto da tecnoloxía no desenvolvemento físico e social dos nenos. Chris Anderson, cabeza visible de TED, di: os meus fillos acúsanos a min e a miña muller de ser fascistas e de estar demasiado preocupados pola tecnoloxía, e din que ningún dos meus amigos ten as mesmas regras. Iso é porque vimos os perigros da tecnoloxía de primeira man. Vino en min mesmo e non quero que lles pase aos meus fillos. Moitos padres lle dan os móviles aos nenos pequenos simplemente para que non molesten e non se frustren. Pero iso é moi prexudicial para o desarrollo fisiolóxico dos nenos pequenos. A frustración e a obliga a facer algo que lles supone un esforzo é fundamental para o desarrollo da inteligencia e a capacidade das toma de decisións. Aquí é onde entra en xogo os videoxogos e o videocorrector os videoxogos non se consideran unha adicción ata que entra o multixogador. Cos xogos pasa de que ti controles o tempo das pausas a que o propio videoxogo controla as pausas e o tempo que producías. Queremos sacar a violencia aos institutos xa. Grazas por escoitar. Procedemos á segunda refutación do equipo en contra. Pero porque me suena mucho neutro, opinión neutra más que negativa. Xa. Bueno, vou continuar coas miñas refutacións. En primeiro lugar, quería refutar o de que os gurús de Silicon Valley crían aos seus fillos sen pantallas. Supoño que sabedes que os colexios de Silicon Valley son privados e a matrícula neles custa ao redor de $30.000. Igualiño que nós. Non teño ninguna dúbida de que se trata dunha nova forma de clasismo. Familias de capital cultural moi alto, para as que agora está de moda a educación sen tecnoloxía. Familias con recursos que dispoñen de cartos e cultura e formación tecnolóxica fora da escola. Familias que non van ter ningún problema a hora de colocar aos seus fillos no mercado laboral. Falamos en serio ou nos adicamos a reproducir o que queren vendernos?
Tamén vou continuar coas experiencias que se fixeron en centros usando a tecnoloxía. E esta vez quero centrarme no móvil como elemento integrador e de inclusión social e por iso vou tomar como a referencia a Escola de Educación Especial REC de Barcelona. Alí, o alumnado fixo un horto urbano intelixente que controlan cos seus teléfonos móviles. Miden as variables de luz, temperatura ou grau de humidade. Observa tamén o horto co móvil, porque dispoñen de cámaras e poden facer un seguimento e detectar presencia de animais. Un momentiño. Neste proxecto controlado polos móviles, o alumnado aprende a traballar creando un contexto moi parecido ao que van a topar cando traballen en fora da escola. O móvil, polo tanto, axúdalles a integrarse na sociedade no traballo. É unha ferramenta de inclusión social. Sí, perdón. Por que falas de Cataluña se ali non están prohibidos nos móviles e aquí sí? É para que... non, con isto quero aclarar ou quero decir que hai formas que se poden usar a tecnoloxía que non sean negativas como vos dicides. Además, non quería citar ningún centro de aquí para que nadie se sinta aludido. Tamén quería dicir aquí que unha das mellores formas de vincularnos co resto do mundo é a natureza e a economía circular, aquela na que o valor dos produtos, os materiais e os recursos mantéñese dentro do circuito económico durante o maior tempo posible. En palabras cariñas e conocidas por todos: reducción, reciclaxe e reutilización. A mellor forma de economía circular no mundo no que vivimos é a do consumo colaborativo. Podería existir sen teléfonos móviles? Pensamos que non. Citamos aquí algúns dos exemplos dese consumo colaborativo: compartir traxectos, parking, bicicletas, proxectos de crowdfunding, bancos de tempo, educación P2P, que son plataformas que poñen en contacto profesores con alumnos para o aprendizaxe colectivo. Todas elas moi accesibles grazas aos teléfonos móviles. Temos moi claro que estas son formas de relacionarse novas, pero o medo ante o novo non pode paralizarnos. Haberá que ensinar a empregalas de forma correcta, non prohibir o seu uso. Non defendades aquí a bela frase de Unamuno, que inventen eles. Por último, quería acabar dicindo que mencionades os videoxogos como un argumento para o que non se usa o móvil na clase. E quería decir que os videoxogos son unha forma tamén de aprender moitas cosas mediante eles, e creo que tamén ten cosas moi positivas. Ademais, creo que nas clases, se alguén está jugando videoxogos, creo que se pode dar conta un profesor de que lo está facendo. E tamén mencionades o multixugador, que non sei que ten que ver coa clase. Por último, tamén quería decir que o smartphone é unha ferramenta que pode ayudar a compañeiros con TEA a integrarse na clase. Porque non queredes as andrómedas de que o móvil provoca autismo, non? Pois ben, dicía que o móvil pode axudar a eses compañeros que teñen dificultades para relacionarse. E eles xa están afeitos a utilizar desde pequenos tecnoloxías que les facilitan a vida. Tecnoloxía de asistencia, comunicación aumentativa e alternativa, apps para mellorar habilidades lingüísticas, etc. Despois diso, poder ter o móvil na clase para estes rapaces é moi importante, porque valles axudar co traballo, valles dar seguridade e valles facilitar a relación cos demais. Todo isto sabeu moi ben a nosa compañera Irene, que ten un irmán con TEA. E para acabar, para rematar, quería decir que perdón se eu usado mal o galego no longo do meu discurso, xa que sou de fora e perdón se fallei en algo. Moitas grazas e bo día. Bo día, son Clara, e tras as intervencións dos meus compañeros queda completamente demostrado que non se deben prohibir os dispositivos móviles nos centros educativos, xa que na actualidade son imprescindibles para o noso proceso formativo. Ficades ancorados nunha realidade que xa non existe, unha realidade no que o profesorado era a única fonte de información e os libros o único recurso a que acudir. A aprendizaxe cambiou e non se pode vivir de costas a esta nova realidade. Agora lemos toda a información nos nosos teléfonos móviles. Se cadra, estamos máis atentos e presentes nunha conversa por Instagram que nunha clase medio dormidos mirando ao profesor. Non valoramos o suficiente as vantaxes de comunicación, de achegamento de información, de posibilidades de aprendizaxe que nos ofrecen os dispositivos que levamos nos petos. Non tedes en conta que o mundo está a mudar rapidamente. Seguides pensando que a única forma válida de socializar na escola é de forma física ou que só se pode xogar no patio balón. Parece que só sodes capazes de ver algoritmos manipuladores en vez de formas distintas de relacionarse. Falades de acoso, tras incrementos de trastorno e diversa índole. Problemas houbo e haberá sempre, non culpaicemos os móviles. Defendedes a postura a favor apoiándose en argumentos como os teléfonos móviles crean danos como a cegueira. 2. Algúns compañeiros poden rirse dos demais a través destes dispositivos. 3. Os contidos aos que accedemos son inapropiados. E 4. Os problemas de concentración e dependencia derivan do seu uso.
Porén, os meus compañeros foron quen queda ter cada un dos vosos argumentos con razoamentos sólidos como o mundo e a escola non poden ir por separado, porque iso suporía aillar a escola da realidade. Tamén, en cando ensino, a aprendizaxe afírmanos que o problema non son os móviles, senón o número elevado de alumnos por aula. E terceiro, aprender facendo, é dicir, que o alumnado aprenda sobre o noso mundo actual, tanto físico como digital. Non hai nada máis que decir. Seguimos a estar convencidos, e tal vez aínda máis tras o voso discurso, de que os teléfonos móviles son unha ferramenta óptima no noso mundo actual. E como defende a nosa tese, a escola non pode estar afastada da realidade. Se nos programas educativos está cada vez máis presente a competencia digital, a prohibición da tecnoloxía é a maior contradición posible. Vivimos nun mundo globalizado, onde o normal é comunicarse a través das novas tecnoloxías. Aceptemos que hai que educar nun uso correcto delas, non prohibilas. Prohibir non vai solucionar ningún dos problemas que vos nomeades. Deixemos de lado os prexuicios e os medos. Recoñezamos a importancia dos teléfonos intelixentes como ferramentas indispensables no noso día a día. Valorémoslo como instrumentos que nos permiten hacer a novas culturas, coñecementos, a novas formas de aprendizaxe. Non nos aferremos a un pasado que xa non existe. Vivamos nun presente cheo dunha realidade a cabalo entre dous mundos, o físico e o digital. Non vexamos gigantes onde soi muiños. Definitivamente, os teléfonos móviles non se deben prohibir nos centros educativos. Moitas grazas pola vosa atención. Finalmente, a conclusión do equipo a favor, cando queiras. Bos días, chamome Noa e despois deste debate o meu equipo máis eu hemos chegado a estas conclusións. Os teléfonos afectan a concentración nas escolas e isto acabará afectando nas notas do alumnado, na súa socialización e, sobre todo, na saúde mental. Os teléfonos poden acabar sendo unha grave adicción se non sabemos como xestionala. Como xa vostedes dixeron, nós utilizamos o teléfono no noso ámbito e de maneira cotidiá na nosa vida. Por que convertir a escola nun lugar máis nos que estamos rodeados de tecnoloxías? As escolas son un lugar de traballo e o móvil pode ser moi prexudicial nelas. Os profesores non están preparados para controlar a todos os seus alumnos con un teléfono individual cada un. Para o que sí que están preparados é para ensinar, para educar e para guiarnos no noso futuro. O cal, de maneira inevitable, terá dispositivos móviles. Pero eles, como adultos, teñen que axudarnos a controlar unha ferramenta tan perigosa como pode ser un móvil. E o lugar adecuado para eles non son as aulas, porque pode distraer e porque pode ser prexudicial. Según un estudo por ADG Law, a media estudiantil que usan os teléfonos móviles nas aulas é de 86%. Isto pode chegar a crear dependencia ao dispositivo, casos de ciberbullying e as clases sociais. Como vostedes comentaron, o ciberbullying é algo que está desde sempre e os teléfonos o que van facer é aumentalo. Ademais disto, a obriga dos teléfonos nas escolas compromete as familias en un gasto que a mellor non poden chegar a permitirse. Isto causará que o alumno afectado non poda aprender como o resto, porque, según vostedes, o teléfono é unha ferramenta esencial nas aulas. O móvil dá na máis que ensina. A parte de afectar psicolóxicamente no rendemento dos alumnos nas clases, ten tamén un impacto físico. O sobreuso das pantallas afectará a visión das persoas, dañándoas progresivamente a mediado do tempo. Tamén pode chegar a desenvolver artritis e problemas no pescozo. Se xa usaríamos o teléfono nas aulas, o usaremos tamén nos fogares, polo que serían moitas horas con tecnoloxías. Repito, o instituto non é un lugar para as pantallas. As pantallas distraen, polo que o meu equipo máis eu hemos decidido apagar a nosa. Entón, quizás non podería chegar a distraer, máis que axudaría. Por iso hai que impedir que os teléfonos nas aulas estén presentes. Grazas pola súa atención.